Boas noites. Dende unha serie de entrevistas que estamos a facer dende a Plataforma Galega pola Terceira República, temos o placer de contar con Antón Sánchez, secretario xeral de Anova. Ben. Boa noite. Boa noite. Mira, naciches, teño entendido, en Alicante. Lembras algo do Levante? Non moito, aos 6 meses xa voltei para Galicia, estaba traballando allí, meu pai estaba vivindo meus pais allí, e non lembro, ainda que despois voltei en algunha ocasión, sí. Bueno, entón podemos dicir que prácticamente eres galego. Son galego, non prácticamente, son galego. Nacín por accidente fora de Galicia, pero son galegos, sí. Bueno, entón, cando e como sentiches inquietudes políticas? Ben, pois eu na miña casa, pola actividade de meu pai, que participaba moi intensamente en política, pois prácticamente desde que teño uso de razón, pois participei no xeito que se pode participar dende que eres pequeno na política. Sempre vivín a implicación política como unha parte máis da vida das persoas, que foi o que me inculcaron. Entón, pois, dende sempre a verdade que estuve bastante politizado, non? E despois, bueno, pois xa máis de adulto, pois seguín nese camiño, e sempre pois sí, organizado, participando tanto en organizacións sindicais como en organizacións políticas para tratar de construir colectivamente unha sociedade mellor. Claro, efectivamente. Sendo definidamente nacionalista, que non hai que ser moi listo para saber un pouco isto, como valoras a aposta do Partido Galeguista no 36 de formar parte da Fronte Popular? Ben, pois eu creo que nese momento o Partido Galeguista pois escolle unha posición no eixo da esquerda tamén, coa esperanza de que tamén se poida construir un proxecto nitidamente socialista, republicano, que incluíse tamén, pois, evidentemente, os dereitos de Galicia como nación. Nos creemos, e eu creo que só hai unha saída democrática, non, no Estado español, sí, e é, pois, respetar e dar as ferramentas, conseguir as ferramentas para a libre decisión das nacións, non, do Estado español. Calquera outra saída, pois, será unha imposición. Nese caso, ademais, o Partido Galeguista, na miña opinión, evidentemente recoñeceu que o nacionalismo galego é un nacionalismo emancipador do pobo e para o pobo, non? Entón, eu creo que iso foi unha posición coherente do Partido Galeguista de sumar forzas con ese obxectivo. Sí, volvendo ao fío de antes, sabemos que eres parte da dirección do sindicato Labrego Galego. Teño dúas preguntas en relación a esta actividade sindical. A ver como podería... Non son. Bueno. Fun no seu día. Sigo sendo afiliado do sindicato Labrego, pero agora non estou na dirección. Pero sí, son afiliado, estuve na dirección e moi orgulloso de selo, sí. De ter parte deste proceso, sí. Sí. Entón, se viviches, supoño que vivirías dentro a desvinculación coa UPG na filial sindical. Como viviches este proceso? Se é que o viviches, claro, penso que sí. Sí. Bueno, foi no ano 2007, houve dous posicionamentos dentro do sindicato Labrego naquele momento. Bueno, por simplificar, non? Que se me entendeu ben, pois había unha parte que se foi que creo que subordinaba máis a súa actividade a labor do goberno naquele momento bipartito e a dirección do goberno, a dirección política do goberno, e outra que apostaba por manter unha maior independencia como sindicato Labrego Galego. Eu creo que eso era un pouco a loita que houve naquele momento, que acabou con
división ou con escisión dentro do sindicato labrego. Sí, é un debate interesante que sempre se dá cando hai un goberno progresista ou de esquerdas, non? Como era aquel, e que é a relación entre ese goberno e os movimentos sociais. E eu creo que iso hai que superar. Eu creo que o goberno bipartito foi un bo goberno, foi unha mágoa que non tuvese continuidade. Evidentemente está nos ludo que foi o que veu despois, desgraciadamente, pero dentro deso creo que debe haber tamén o espacio para a independencia de criterio, para a crítica por parte dos movimentos sociais, dos sindicatos ou das forzas ou das persoas de esquerda, ¿no? E iso eu creo que se dá sempre que goberna a esquerda, e se dá agora, por exemplo, co goberno español actual, non? Evidentemente moitos celebramos que a ultradereita non poidese formar goberno, pero evidentemente tamén podemos ser críticos con decisións, con moitas decisións que poida tomar este goberno, non? Sabendo que evidentemente como antifascistas queremos frenar a esa dereita, pero tampouco é unha adhesión inquebrantable e acrítica. Sí, nese sentido, no sentido do tema do sindicato labrego galego, creo que nesa etapa estaba Lidia Senra como secretaria xeral, é así, non? Foi escollida xusto no Congreso en 2007, escolleuse a que sucedeu a Lidia Senra, Carmen Freire. Xusto foi nese Congreso donde Lidia deixaba de ser secretaria xeral, se non recordo mal. Aparte de que creo que coincidiches con ela na etapa de Alternativa Galega de Esquerda, se mal non recordo. Sí, nese momento eu xa coñecía do sindicato labrego e despois ela foi eurodiputada durante 5 anos en Alternativa Galega de Esquerdas en Europa, sí. Sí, recordo que houve moita polémica coa afirmación dela que fixo sobre as vacinacións nos cativos, non? Ti que opinión tes ao respecto disto? Bueno, nese caso nos mantivemos unha posición, evidentemente coñecemos que hai moitas cousas que mellorar en canto a industria farmacéutica, pero nos evidentemente queremos que o problema é que moitas das vacinas non chegan a todo o mundo que as precisa, non? E son un instrumento útil, evidentemente é fundamental para a loita contra moitas enfermedades. Sí. Ben, tamén entón fuches 8 anos, se mal non me equivoco, deputado no Parlamento Galego. Que recordas desa experiencia? Ben, pois si, foron 8 anos, pois eu recordo de que para min, evidentemente, foi un privilexio, unha honra poder estar no Parlamento Galego, representar a tanta xente no Parlamento Galego, e a partir de aí, entón, pois adquires consciencia de que tes que dalo todo, non? No Parlamento, traballar arreo, tratar de ser coherente, non? Co que te levou aí a ese Parlamento, e tratei de facelo, non? Con traballo e con compromiso, con erros, evidentemente, e con acertos, pero eu creo que con moito compromiso e traballo. Para min axudoume a coñecer moito máis este país, a contactar con moitísimos colectivos e con moitísima xente, e iso evidentemente enriqueceume moitísimo, non? Con colectivos, organizacións e persoas medioambientais, de loita contra a minería salvaxe, a prol do dereito á vivenda, de persoas que traballan nos servicios sociais, etc. Bueno, de xente que traballa no eido municipal, me serviu para coñecer un país que
Exacto. Quedouse desa imaxe de que non, de que é un país donde non hai movilización, donde non hai pois actividade política potente, pois é o contrario, é un país onde hai moita xente que se move diariamente e que se organiza. Sí, es que eu polo menos non teño experiencia institucional. Ti crees que existen límites reais nas institucións neste Estado? Moitísimo. De feito, non é que o diga agora, xo decía cando tamén estaba no Parlamento Galego. Pero agora digo máis. Creo que o protagonismo e o liderazgo frente ás políticas, non, que fomentan a desigualdade, a precariedade dos traballadores, etcétera. O protagonismo está na rúa, está nos movimentos. Son os movimentos que son capaces de ter a forza de derrotar. As institucións poderán servir, si sirven tamén para trasladar, non, esa forza ás institucións, apoiar, seguir, plantexar ali esas alternativas políticas, pero actualmente hai uns límites extraordinarios na institución. Poño por un exemplo concreto. Agora mesmo hai previstos fondos europeos, miles de millóns de euros de fondos europeos. Exacto. Que se chaman de reconstrucción, e o Parlamento Galego pois non está desgraciadamente a pintar nada para traballar na saída a esta crise do COVID. Hai un xeito de xestionalos donde unha oligarquía empresarial está deseñando o futuro de moitos sectores estratégicos do país a marxe da xente, do povo, e aínda encima patrocinado con fondos públicos, con moitos millóns de fondos públicos. Exacto. Pois as grandes empresas están determinando como vai ser o noso sector enerxético, o noso sector eólico, o noso sector forestal, etcétera, e con diñeiro público. Aí, desgraciadamente, pois os parlamentos que deben de ser onde reside a soberanía, non, do povo, pois non están decidindo o que deberían de decidir, non? Hai unha comisión de reactivación no Parlamento Galego que non sei se é algo máis que unha maniobra de distracción, mentras no comité de expertos onde están as grandes empresas son os que se deciden os proxectos que están ocultos, que é un escándalo. Sí. É un escándalo que non se coñezan cando se van a empezar a executar no ano 2021. Bueno, pois tal como está plantexado, están plantexados para repartir o pastel entre uns poucos, definir o futuro, planificar o futuro, esa que chaman a transición enerxética, planificada por as grandes empresas para seguir mantendo control, e aí a resposta, pois evidentemente, ten que vir dunha gran alianza social e política, pero tamén fora das institucións, ainda que, bueno, pois nas institucións tamén as forzas de esquerda deberán de xogar o seu papel, non? Sí, para nós as institucións, polo menos para a nosa plataforma, son un medio de propaganda e un medio de dar a coñecer as inquietudes da xente do común, vamos, da maioría social. Entón, neste sentido, fagote a seguinte pregunta. Como valora esa idea que para nós nunca se debe descencer de que xa non se trata de disputarlle espazos á dereita, non? Sino de profundizar nos problemas de fondo e apoiar mecanismos reais de transformación social. Ti como ves esta idea? Bueno, a mí me parece que cada vez vamos ir máis hacia a unhas contradicións máis grandes, máis potentes, non? É dicir, agudizar esas contradicións. Bueno, poño outro exemplo, a cuestión da vivenda, non? A cuestión da vivenda nestes momentos. A dereita, co goberno galego a cabeza, están facendo unha infame e indigna campaña sobre unha suposta ameaza que é a ocupación, non, de vivenda. Cando todos os días hai xente que está sendo expulsada das súas casas, cando se queda sin algo tan básico como é un fogar, moitos deles xente con fillos a cargo, mulleres con fillos a cargo,
Ben, pois evidentemente na saída desta crise vai haber moitas dificultades se non se cambian estas políticas para que moita xente poida pagar o seu aluguer, poida pagar a súa vivenda. Ben, pois non hai, eu creo que xa lugar para un término medio. Hai que cambiar 180 grados as políticas de vivenda e iso implica unha confrontación con quen ten interés no mercado especulativo da vivenda, pero ten que haber esa confrontación. As medidas para solucionar e que haxa dereito de vivenda de todos van a perxudicar a parte desa xente que ten interese na sobrevaloración da vivenda. Bueno, pois eso é inevitable, cada vez é máis inevitable, non van chegar con esas axudas, o aluguer, non, vai haber esa confrontación, o dereito ao traballo, cada vez a maior precariedade, non? A maior precariedade, o desemprego, absoluto en capas de xente moza, etcétera. Bueno, pois cada vez vai haber máis tensión nese aspecto. Entón, claro, creo que non hai alternativa que non sexa fora, non, dese sistema e cunha confrontación máis potente. Bueno, vai haber un momento no que, por exemplo, a precarización dos últimos anos da sanidade pública nos leva a situacións dificilmente sostibles e vai haber que decir, bueno, pois mantemos unha sanidade pública que poida atender a todo o mundo con dignidade. Para eso vai facer falta recursos, hai que facer unha reforma fiscal. Bueno, pois eso tamén leva a outra confrontación con quen non quere facer ese tipo de políticas, non? E eu, na miña opinión, dende a esquerda, pois cada vez hai menos marxe para non ter posicións evidentemente de confrontación co sistema, non? Sí. Mira, outra pregunta que eu tiña por aquí que me fai que ten bastante relación con todo isto. A ver, a nosa plataforma sempre defendeu a idea de dotar de contidos programáticos as experiencias de unidade da esquerda, non? Sí. O que ten acontecido en Francia con Fronte de Esquerda Alí e con Marine Le Pen e o seu ascenso, sinal evidentemente que a pérdida deste plantexamento, un plantexamento, digamos, radical, pode facer que a maioría social aposte por discursos populistas e reaccionarios como Vox, non? Que pensas disto e como ves o tema de como, digamos así, recuperar o crédito da maioría traballadora, non? Da maioría social? Sí, eu creo que en algún aspecto a esquerda pois tamén nos derrotaron, non? Na capacidade de imaginar un mundo diferente. E se asumen, eu creo que a veces inconscientemente, pois os valores da dereita, os valores do neoliberalismo, non? E do capitalismo. Por que non agora hai unha campaña dentro da esquerda para que o cuidado dos maiores sexa público, por exemplo? Porque non hai unha campaña da esquerda política, pero verdadeiramente potente, para que a enerxía, o sector enerxético pertenza a xente, xa non só ao público, sino a xente, que poida haber un desenvolvemento eólico diferente, ademais de respetuoso coa paisaxe, co patrimonio, etc., en mans da xente. Por que non pode haber cooperativas de xente que impulsen parques eólicos? Concellos que teñan parques eólicos para dar servicio á xente, enerxía eléctrica ás veciñas e aos veciños. Por que non se pode crear empresas públicas que xeneren economía? Por que non se pode todas esas cuestións a veces indican unha incapacidade para pensar verdadeiramente políticas diferentes, non? E para facer o mismo a xente prefere o original, non? Eu creo que sí, chega o momento, é dicir, como podemos asumir que o oligopolio eléctrico no Estado español sexa o que este liderando a chamada disque transición enerxética? É imposible que con esa
que cos valores e cos principios e co modus operandi do capitalismo, pois haxa ningún cambio de sistema que vai a ser sostible ambientalmente. O único objetivo é a maximización de beneficios, entón cambiamos unhas enerxías por outras, pero sigue sendo igual de insostible, non? Porque agora pois encheremos o país de parques eólicos que non nos preguntamos ni siquiera se os necesitamos todos, que necesitan tamén extracción de minerales, que entón pasamos de depender do carbón, pero empezamos a depender do litio, etcétera. Bueno, pois, sin enrollarme máis, creo que sí, que temos que ser audaces no sentido de plantexar alternativas que confronten verdadeiramente. Por que agora non se van a utilizar todos os miles de millóns de euros en dotarse dun parque público de vivenda para a xente que o necesite, con alugueres sociais, por exemplo, cando hai 15.000 persoas en Galicia que son demandantes de vivenda de protección, 11.000 das cales queren unha vivenda pública de alugueiro. Como é posible que non estemos na esquerda nos concellos gobernados pola esquerda, por exemplo, poñendo eso no centro das políticas para desinflar a burbulla especulativa? Como non estamos facendo cooperativas enerxéticas neses concellos? Porque non se trata só o debate de si enerxía renovable sí ou enerxía renovable non, sino de quen é a propiedade dos medios. Claro. Como non temos alternativas cando hai empresas en crise, que si Sobat, que si etcétera, Ferroatlántica, como non somos capaces de ter unha liña na que os propios traballadores e as traballadoras poidan dirixir esas empresas? Porque temos que estar sempre con esa solución de buscar un inversor? Por que non pode haber unha liña de que a dirección das empresas e a xestión das empresas se asuman por parte dos traballadores cando eso sexa posible, etcétera? Bueno, pois todas esas cousas é un pouco do que ti falabas, non? E eu concordo en que hai unha certa pois falla ou de audacia ou de capacidade incluso para pensar políticas realmente diferentes. Exacto, pois penso, a nosa plataforma sempre está disposta a coincidir nas rúas e a bregar polo que é verdadeiramente noso, porque se non generamos riqueza deberíamos polo menos ter a capacidade de poder distribuíla equitativamente. Entón, quero darche as gracias por esta entrevista e vémonos nas rúas, entón. Exactamente, pois moitas gracias a vos e vémonos nas rúas. Moi ben, perfecto, unha aperta, Antón. Aperta. Chao. Chao.